Boas noites, xa e benvido, señor conselleiro. A verdade que non sei como cualificar este texto que hoxe ven a debate no día de hoxe. Supoño que tamén a Xunta de Galicia e mesmo o Partido Popular destacará de que é un texto importantísimo, relevantísimo, e mesmo sinalarán que vai a mudar a vida dos galegos e galegas despois de da votación que se produza neste día respecto do mesmo. A verdade é que non comparto en absoluto esta cuestión, e non solamente non o comparto, senón que creo que o goberno da Xunta de Galicia perde unha gran oportunidade de poder mudar de maneira real o funcionamento da administración pública a través de un texto que sí faría ou sería desexable no noso país. En primeiro lugar, este texto non é necesario, porque como xa adiantei na primeira intervención que houve sobre este primeiro debate, efectivamente non aporta nada novo normativamente ao propio funcionamento da administración pública, por razóns obvias, porque o seu contido xa ven explícitamente recollido, se ven que o fai nesta norma a través de distintos preceptos que non vou a describir novamente, xa está contemplado na Lei de Contratos do sector público de carácter estatal. É certo que a proposta normativa da Xunta de Galicia incorpora mudanzas que teñen certa trascendencia, vou por un exemplo, conselleiro, por exemplo, no que atinxe a contemplación da colaboración pública e privada na norma de carácter estatal, non incorpora esta posibilidade con carácter imperativo, fala a lei de poderán, e efectivamente na proposta que vostedes formulan, este texto sí que xa se invoca con carácter imperativo, de tal xeito que vostedes está claro que están optando, están traducindo a súa vontade legislativa e que de algún xeito pois se vertebre, non? O xeito de contratar na administración pública a través desta formulación que, insisto, xa permite a Lei de Contratos do Estado. Pero non solamente a Lei de Contratos do Estado, senón que, como vostede coñece ben, a propia LOSFADA xa fala exactamente destas cuestións das que hoxe voltamos a falar nesta Cámara. Si cabe con certo fracaso legislativo, porque a mesma vocación que tiñan na norma no 2010 para reformar ou plantear a LOSFADA, pois efectivamente non se cumpliu, señor conselleiro. Estamos exactamente nas mesmas. Por tanto, hai un fracaso por parte do goberno que representa Alberto Núñez Feijóo no propio desenvolvemento dunha norma que vostedes fixeron. Daquela xa, no 2010, esta norma falaba, o seu espírito era racionalizar a administración pública e o seu espírito tamén era, por suposto, eliminar os entes paralelos, a administración paralela, entes instrumentais ou mesmo esas duplicidades administrativas. Vostedes sabe como a min que estamos exactamente no mesmo sitio no que estábamos. Incluso creo que perden unha oportunidade respecto de unha das enmendas que presenta a Alternativa Galega de Esquerda, na que con un importe económico relevante para os galegos e para as galegas, instamos particularmente a enmenda terceira, proposta a redacción otorgada no artigo 3 da mesma, pois instamos a desaparición dos seguintes entes. Por exemplo, a Fundación da Cidade da Cultura de Galicia, que sería Cominde, porque realmente, como sabe, está engrosando e detraendo recursos públicos importantes cando poderían ser adicados pois, a algo tan importante como rescatar as familias que nestes días non poden, por exemplo, pagar a luz. Pero non solamente esta, instamos nesa enmenda a desaparición de Galaria, a empresa pública de servizos sanitarios, e mesmo tamén a Galicia Calidade S.A., Fundación Pública de Centro de Transfusión de Galicia, a Fundación Instituto Galego de Oftalmoloxía, a Fundación de Autonomía Persoal e a Dependencia, a Sociedade Anónima de Xestión do Plan Xacobeo S.A., Augas de Galicia e mesmo Sodano. De verdade, terían unha boísima oportunidade de admitir esta enmenda, ou polo menos
de maneira transaccional parte dos entes que aquí proponemos, efectivamente, para conseguir eso que vostedes din que é falso, xa o sabemos, que é racionalizar o gasto público. Hai unha imaxe ou un retrato do que vostedes fan, e o retrato, insisto, xa o dixen no día de onte, podemos velo no que atinxa os despidos cualificados polo xulgado e polo Tribunal Superior como nulos dos traballadores de Agadir. Vostedes, no máximo de despilfarro económico do diñeiro, dos recursos públicos dos galegos e das galegas, prefiren ter a 20 traballadores e traballadoras na súa casa percibindo a súa retribución que, efectivamente, acatar e cumplir con sentenzas dictadas polos tribunais. A verdade que é certo que vostedes teñen unha vocación legislativa que vou leer, aínda que xa o fixen no pleno anterior, que é dificilmente asumible por parte do Grupo Alternativa Galega de Esquerda. Aínda así, este grupo formalizou 42 enmendas das que foron aceptadas unha que tiña a ver con a incorporación do principio da modernización administrativa e outra que é a mesma que propuña o Bloque Nacionalista Galego e tamén o PSDG-PSOE no que atinxe a supresión desa fusión ou desaparición definitiva do propio IGE na combinación co propio CISTEC. É dicir que realmente a vontade de encontro non hai. E vou a dicir por que. Non hai porque na memoria da norma, e vou a ler literalmente o que di a memoria que vostedes propoñen, di: a razón principal do desenvolvemento das reformas administrativas encontrase no redescubrimento, na afirmación e na difusión do liberalismo que levou ao auxe do mercado, da empresa e do dereito privado. Isto é certo que é o obxectivo da norma. Este é o obxectivo da norma, señor consellero. Por iso é claro, e a mí isto me parece coherente coa súa vontade, pois que legislativamente é imposible que coincidamos. É imposible que coincidamos, por exemplo, nas enmendas que teñen a ver e nas que eu quero prestar certa atención con a fusión de distintos entes por parte da súa proposta. Entes, un deles, menos mal que entraron en razón, non? O que ten que ver con o IBE e o CISTEC, pero, de logo, seguimos sin compartir que se fusione o órgano que traballa ou debe traballar na defensa dos consumidores, consumidoras do noso país, e mesmo misturado co órgano en defensa da competencia. Pero non solamente eso, señor consellero, que vostedes saben que hai organismos que nos, dende logo, cuestionamos e mesmo alertamos a poboación do que van a supor, e que a proposta súa de fusionar e crear a axencia en materia de docencia, formación, investigación, innovación e avaliación de tecnologías e servicios sanitarios, nesa fusión que vostedes pretenden, dándolle a formulación da axencia, someténdoa ao dereito privado e, ademais, dicindo na propia memoria desta que informa, que acompaña a esta norma, dicindo que a financiación primaria desta axencia vai a ser os patrocinios que haxa sobre cuestións tan importantes para a cidadanía dun país, realmente, e que están incorporando o modelo dos neocons, o modelo máis ultraliberal e máis perigoso na defensa da sanidade pública. Estes elementos van a quedar nas mans privadas, van a dicir os patrocinadores, supoñemos que as grandes multinacionais, que tecnoloxía temos que mercar, que investigación sanitaria temos que levar adiante e cousas moito peores. Por tanto, isto supón incorporar, xa lle dixen que a parte máis importante da norma non está nos 40 preceptos que falan teóricamente da administración pública, senón que está no título 4 que fala xustamente destes anexos que teñen a verdade, o verdadeiro sentido da súa proposta. E non somente defendemos esta enmenda que vostedes rexeitaron, senón que tamén a que ten a ver con a desaparición
da Axencia Galega de Sangue e Tecidos con a fusión de distintas fundacións, a Fundación Centro de Transfusión de Galicia, a Oficina Coordinadora de Transplantes e o Banco de Tecidos. Por as mesmas razóns, non teño moito tempo, pero exactamente o mesmo. É curioso, vostedes, cando falan da fusión, falaban na primeira proposta, non? Da fusión do IBE e do CISTEC, aí din que a financiación vai a ser por transferencias correntes, é dicir, cos impostos de todo o mundo. Pero aquí, casualmente, tamén, como é unha materia singularmente importante, coas que as empresas, esas das que fala a memoria da norma, efectivamente, queren facer negocio, aquí vostedes tamén din que con carácter primario a financiación desta axencia que pois vai a traballar nada máis nada menos que co sangue, é dicir, coas necesidades de dotármonos de sangue neste país, pois efectivamente van a quedar en mans das grandes multinacionais que nos dirán que o que temos que facer pois, en elementos, en cuestións tan importantes, insisto, para un pobo que se determine ou que quera ser democrático. Pero non solamente eso, queren facer negocio, xa o digo. Redescubren día memoria o espírito do mercado e do liberalismo. Pero non solamente eso, é que o levan ata as últimas consecuencias. Nos, non teño moito tempo, presentamos enmendas que teñen a ver coa garantía da non precarización das relacións laborais na prestación de servicios en contratos coa administración pública, tanto o que teñen a ver con a presunción de laboralidade que pode xurdir como consecuencia de un contrato pois, que finalmente seña cualificado por un xuizo ou xuiza como unha cesión legal de traballadores, ou, por exemplo, pretendíamos en varias enmendas a eliminación da subcontratación na administración pública e foron rexeitadas na ponencia e, finalmente, no propio dictamen. Pero non solamente eso, é que tamén nunha das propostas en ánimo de transaccionar respecto para garantía e para evitar xa esas sentenzas que se están producindo respecto das contratacións cos centros especiais de emprego no artigo 26, propuñamos que, cando menos, a Administración contrate con eses centros especiais de emprego, pero garantindo que o 75% desa plantilla teña os contratos con carácter indefinido, e tampouco foi posible. Pero fíxese, non solamente iso, tamén un elemento importante que pedíamos a incorporación á vista do que está acontecendo da corrupción na prestación de servicios públicos, pedíamos a creación de un órgano específico que prevea as prácticas corruptas, non só dos responsables públicos, tamén da función pública, e foi particularmente, creemos que é importante, a emenda 18 de adición no artigo 36 e foi rexeitada polo Partido Popular. Semella que non está pasando nada neste país, que non temos ningún fenómeno de corrupción legislativa ou corrupción en sentido lato, parece que non pasa nada e vese que non é necesario incorporar esta enmenda. Pero tamén, señor conselleiro, aproveitando que está aquí, como sabe vostede, nunha das disposicións, vostedes exactamente a disposición de Radeira segunda, nos incorporamos unha enmenda 35 que pedimos a supresión da mesma. Por que? Porque vostedes instan a modificación do artigo 65 da LOSFAL. É curioso, porque din que non queren, que queren aforrar e reducir altos cargos, pero vostedes aquí exactamente o que fan é definir como órganos executivos non só as direccións como ata o de agora eran, sino que tamén incorporan as secretarías. É dicir que vamos a ter ración doble, lamentablemente, neste caso. E tamén o que ten a ver, non, con cuestións de participación tanto no fondo eólico, a enmenda que propuñamos a 37, tamén na disposición de Radeira cuarta, na que incorporábamos que polo menos os axentes ben sellados a tanto sectores ecoloxistas como os representantes dos sindicatos formaran parte, non? Deste órgano, que dende logo foi rexeitada por parte da ponencia e por parte do dictamen de vostedes. En definitiva,
Efectivamente, son claros, segundo di a memoria, o aforro que vai a supor esta norma son 600.000 euros, unha corrección que houve a posteriori, primeiro eran 400.000 euros, agora son 600.000, e en definitiva todo sigue exactamente igual. O que van a facer é un gran dele na administración pública, sin lugar a dúbidas, van a adelgazar a administración pública, xa despediron e amortizaron máis de 20.000 prazas de empregados e empregadas públicas, e o que van a facer efectivamente coa administración pública pois é efectivamente facer negocio. Lamentamos especificamente que a emenda que ten a ver con a incorporación de un órgano de prevención da corrupción non seña aceptada por parte do grupo mayoritario da Cámara, porque nos parece elemental que poñamos cautelas, ou polo menos, e remato xa, señor presidente, ou polo menos nos tratemos en serio a problemática da corrupción no noso país. Gracias, señor presidente.